boas tardes a todos e a todos. O meu nome é Miguel Carballa, son o director do IES Montecelo. Isto debería pasar. Non pasa. Vamos a ver, o proxecto, en principio, fixámoslo entre dous centros. Primeiro, o noso centro, o IES Montecelo, que aunque somos un IES de nombre, somos un IES bastante atípico. Non temos eso, non temos bacharelato, só temos ciclos medios superiores e formación profesional básica. O alumnado de formación profesional básica ten moito peso na vida do centro, xa que das 350 plazas que temos, 140 son de básica, temos 4 grupos. É algo que foi, históricamente na vida do centro. Cando se chamaban programas de garantía social tiñamos 10, cando se chamaban PCPIs tiñamos 8, agora que temos FP básica temos 4 e non temos máis por cuestión de espacio. E outro centro que colabora con nós, que é o IES de Villalonga, un centro que tamén ten entre as súas enseñanzas a FP básica. Nós, coa FP básica, buscamos sempre ter unha línea de continuidade basada en traballar con eles por proxectos. Tuvemos unha serie de proxectos durante estes anos, por citar algúns, por exemplo, nos cursos 14-15, 15-16, aproveitando a convocatoria de Voz Natura, tiñamos un grupo entre 4 cursos, 3 de FP básica e un ciclo medio, que consistía que os de xardinería recuperaban unha ladeira e plantaban plantas medicinais, o ciclo medio de farmacia transformaba esos produtos e o ciclo de peluquería estética aplicaba os produtos e o de artes gráficas documentaba nunhas fichas. Traballamos en proxectos de aprendizaje e servicio con outros centros ou con entidades sociais, na que buscábamos que o noso alumnado, á vez que estaba formándose, aportase algo ao contorno. Presentámonos fai 2 anos cun equipo de FP básica, Galicia Skills, e foron medalla de plata. Entón, quixemos tentalos un pouco máis. Entón, propuxémoslle fai 2 anos que lles parecería se nos presentábamos os premios de innovación. E claro, premios de innovación son a universidade, son a ciclo superior, como moi de ciclo medio, pero para a FP básica parecía que lles quedaba un pouco grande. Entón, aparte de falalo nós dentro do centro, falamos neste caso por do IES de Villalonga, dixemos, mira, nós queremos presentar co alumnado de mecánica, ainda non temos moi claro cal vai ser o proxecto, pero unha vez que o presentemos, se queredes participar, eles dixeron, en principio se mostraron abertos, e a idea xurde un día co coche só. Un día estaba esperando a miña filla que salira do instituto, un día de finales de maio, un día caluroso, estaba amasando dentro e non queda máis remedio que encender o aire acondicionado para que o coche enfríe. Entón, decimos, aquí está a idea. Temos que buscar un sistema co que consigamos ter un coche frío e, aparte deso, si podemos, sin consumir combustible. Vale? Entón, que pensamos? Pois pensamos que para non consumir combustible podíamos utilizar enerxía solar. Podíamos aproveitar que esos días que estamos traballando, que estamos na playa, o coche está ao sol, está en condicións óptimas para cargar unha batería. Esa batería, a carga estaría regulada por un regulador, se pasaría a un inversor e despois teríamos que buscar un automatismo para móvil que puxese a funcionar o coche. Vale? Entón, falamos cos rapaces, yo planteamos a eles, falamos co IES de Villalonga e decidimos facer nun centro, o sea, no noso, o experimento sobre un coche, que poder ver no stand, e no outro centro, o mesmo experimento, pero sobre unha maqueta, para ver despois as diferencias que había entre unha maqueta que podía estar perfectamente orientado ao sur, quieta, ben orientada e demais, e o coche que o temos que poñer en calquer sitio, que tomemos para aparcar, e que as condicións van ser distintas. A raíz de aí, foi empezar a facer cálculos. Primeiro tuvemos que ver as características técnicas do material que necesitábamos. Vimos co equipo de aire acondicionado que nos iba a garantizar que en 10 minutos tuviéramos o coche frío, necesitábamos como mínimo un equipo de 800 vatios, e para iso necesitábamos unha batería grande, 120 amperios, e para cargar esa batería necesitábamos placas que nos garantizasen uns máis de 500 vatios. Optamos por 3 placas de 180, que sumadas son 540, son flexibles, co cal se adaptan á carrocería, e despois foi simplemente que o alumnado de
da FP básica de mantemento de vehículos empezase a facer as distintas medicións, os distintos ensamblaxes, pasar todas as cablerías que quedasen o máis ocultas posibles, facer comprobacións de que aquilo que en teoría habíamos calculado que iba a funcionar, funcionase, de que conseguíamos enfriar, de que conseguíamos que funcionase ese tempo, de que conseguísemos que as placas garantizasen que a batería recuperaba a carga. E nada, a raíz de aí quedou montado, este foi o produto final. Po alumnado foi unha satisfacción que, bueno, eles que foi un perfil de alumnado que normalmente teñen unha estima baixa, ser portada da Voz de Galicia un fin de semana, pois para eles foi un motivo de bastante satisfacción. E, ao mesmo tempo, no centro, como temos tamén temos ciclos de artes gráficas, propuxemos un concurso dentro do alumnado para diseñar o logo que iba a ter o proxecto. E, como dicía, paralelamente, no IES de Vilalonga, o que fixeron foi unha estrutura metálica na que fixeron os paneles do mesmo capacidade, a única diferencia é que son rígidos, non son flexibles, e o resultado final, pois aquí meteron tamén un climatizador dun C5 con un regulador tamén, e que poden activar tamén. Eles, a modificación que fixeron foi que en vez de ser a través de móvil, a través de wifi. Este é o resumen. De nada, temos un vídeo que demostra un pouco a idea, e depois, se tendes algunhas preguntas, se non, pois nos estamos, os explicamos o funcionamento que consideres oportuno. Non se pode meter o vídeo. Na FP básica teño interese en saber se no vosso centro se implicaron as materias, digamos, generalistas e non só as específicas
da titulación? Digo que sí, e digo tamén que con algunha limitación. Nós temos un pequeno problema ou un gran problema, que é que as plazas da FP básica non se sacan a concurso de traslados. Entón, temos bastante mobilidade, máis da que quixéramos, en esas plazas. De feito, unha das cousas que estamos tratando de traballar é de que a xente siga no centro porque se sinta a gusto, porque repite e demais. Por exemplo, a profesora que grabou este vídeo este ano non está no centro. Quería estar, de feito, nas provisionales ya habían dado e non pudo. Para o ano, ten a oposición aprobada e conta estar. Con eles contamos, pois, por exemplo, no proxecto este que vimos aquí, pois tratamos de que o profesorado do ámbito científico ou matemático pois traballe con eles os conceptos de lei de Ohm, etc. Noutros proxectos, como o que vimos antes, ou que comentei antes, que fixemos coa Cruz Vermella, que había 3 grupos de básica e un grupo de media, aí os de comunicación e sociedade, sobre todo para facer estas fichas de material e para demais traballaron con elas na redacción, en facer as presentacións. Noutro proxecto que fixéramos dentro da aprendizaxe e servicio, que fixéramos coa Asociación Xuntos de Down Pontevedra, que eles querían construir un horto urbano, falaron con nós e podíamos colaborar e dixemos, mira, creemos que a mellor maneira de colaborar é que os propios alumnos de FP básica vos expliquen como facelo. Entón, na parte específica, os alumnos, antes de explicarlles os da Asociación de Síndrome de Down, se formaron no centro, pero tamén, tanto en ciencias como en comunicación e sociedade, se traballaron nun lado medidas, superficies e demais, e no outro lado se explicou, se traballou con eles, como explicarlle, como transmitirlle os conhecimentos de unha maneira clara. O sea, tratamos, que pasa? Que temos o hándicap de que cada ano nos cambia, e entón unha das políticas que temos no centro é tratar de fazer unhas jornadas de acollida para formar a esta xente que chega ao centro na línea que queremos traballar. Mais, non? Bueno.